E finalmente vimos de coñecer un informe definitivo do Consello Galego da Competencia o respecto dos prezos do gasóleo na comunidade autónoma. Un informe que confirma os problemas de competencia existentes no mercado español pero que acredita como estes problemas de competencia se agudizan con virulencia na comunidade autónoma. O nivel de concentración no mercado minorista en Galicia é 12 puntos superior a media do resto de España e isto se traduce en que os galegos soportamos o prezo do gasóleo máis alto de España antes de impostos no territorio de Galicia. Ante esta situación que consideramos absolutamente injustificada, quero comunicarles que vamos a impulsar as medidas o alcance do goberno galego nun dobre sentido. Tanto reiterando ante os órganos competentes que avalíen esta situación que temos constatado con datos na comunidade autónoma, como actuando directamente dentro do marxe de manobra que ten o goberno dunha comunidade autónoma para elevar a competencia e baixar os prezos do gasóleo en Galicia actuando claramente no ámbito dos operadores.